Moi boas celtistas, que tal como estamos? Detrás miña, un dos sitios, dos paraxes máis bonitos das Rías Baixas e de toda Galicia, de toda España, que carallo, si Galicia é o sitio máis bonito de toda España. A Illa de Arousa, un sitio especial para o celtismo. Por qué? Porque hai moito xeareiro celtista. En 1998 un grupo de amigos fundan a Peña Carcamáns, unha das peñas máis emblemáticas do Real Club Celta de Vigo. Hoxe, un dos días máis importantes do celtismo nos últimos anos, vimos con eles a celebrar posiblemente esta temporada en sí, pero a ver si pode ser con matrícula de honor coa clasificación do Celta para Europa. Acompañarnos neste día tan fermoso. Foi nunha tarde de agosto 1923. Naceu coa forza do vento en tomar o oficio do fútbol vigués. Moi boas, celtistas, que tal, como estamos? Estamos aquí con Bele, o presi da Peña Carcamáns. Creo que ten unha historia chulísima de por que hoxe, lamentablemente para él, ou afortunadamente, non pudo viaxar a Madrid. Contanos un pouco como é o tema do viaxe, porque non pudeche. Bueno, digamos que levo 15 días entre o Raio, a festa que hubo en Balaídos, e tamén hoxe preparar todo o Getafe, que saíron daqui ás 7 da mañán. A miña filla mañán, a pequena, cumple comunión, e debolle horas tamén. Nada, que na casiña, teño outra filla que é a maior que vai alá en Xetafe tamén, e nada, toca primeiro familia, disfrutando aquí na sede tamén ca xente para mirar a ver se somos capaces de chegar ao deseo, non? De chegar a Europa, a ver. Por suposto, a verdade é que a familia sempre tira o celtismo, tira a familia. Peña Carcamáns é a peña máis numerosa do celtismo, non? Sí, bueno, desde o ano 2008, creo, según abonados, somos 1.400 peñistas, 730 abonados, pero bueno, eso é o de menos. Ojalá houbera 50 peñas así, que sería bonito para todos, non? Claro, por suposto. O que é curiosísimo é, por exemplo, é fora da... Estamos aquí no medio porque é un sitio... Hoxe todo o mundo quere vir a ver o Celta, lóxicamente. É un sitio que é fora da área metropolitana de Vigo, é da comarca dentro da provincia de Pontevedra, pero un pouco alonxada, pero hai moitísimo sentimento celtista aquí, non? Aquí hai demais xa, eu creo que xa hai demais. Non fallamos sempre de 6 a 8 autobuses cada partido, coches, tren, bueno, é unha burrada, pero a mí encántame que a xente sea primeiro o sentimento galego, non? Ben ves que hai nenos, bueno, que as cousas Marián tamén está facendo moi ben, promocionando o que é o celtismo, as redes sociales, o himno, todo axuda, non? A que o celtismo cada vez sea máis grande, e nós, ainda que seamos un pobliño humilde, pois aquí o Celta é o cor de todos, o noso mar, o noso ceo, bueno, pa min, de verdad que son un afortunado poder ter así a xente, non? Sempre día a día pendiente do Celta, dar sempre o millor, non? Que bonito, que bonito. A verdade é que dixeches en autobuses, viaxes a Vigo, pero vos surcaste desos mares 4 veces, creo, non? Contanos un pouco como foi esa aventura maravillosa. Sí, a ver, a veces cando estás aquí ca directiva, un fin de semana, pois tomamos unhas cerveciñas, e por que non vamos un día no catamarán e cruzamos as tres rías? E bueno, xa fixemos, a anécdota é que o primeiro que fixemos foi en catamarán, un día temporal como o mundo, bueno, que a xente marillera non se mareou, pero o resto de comer aos peixes moitísimo. E si, xa vai 4 veces, e bueno, a verdad que é unha experiencia bonitísima, cruzar así, digamos que tamén é un pouco o símbolo do Celta, non? O que é o mar, e a xente galega, como vemos no hino, non? Que salen bateas, que moita xente aquí dedicase a tema das bateas, e a verdad que é un viaxe moi bonito, os mexillóns que non falten, a cerveciña, ao chegar alá, pois bueno, pois hai autobús para levarnos ao estadio, e é unha experiencia que de verdad que garantizo que é inolvidable cruzar así as Rías Baixas e saber o bonito que son as nosas rías e a poder disfrutar delas, non? A verdade é que o que é a iniciativa, o movimento é fermosísimo. Está moi ben que nos falaras do de que Marián está facendo as cousas moi ben. Na área social, a verdade é que pegamos un mellorón tremendísimo, non máis que ir asistir ao estadio ahora cunha grada menos, e que a verdade é que dá gusto estar, cando estea rematado será unha cousa fermosísima. Está invertindo moito na canteira, ahora mesmo hai moitos galegos xogando no clube, e iso tamén nos fai sentir un poquinho máis da terra, facerlo sentir un pouco máis noso, non? Eu creo que o Celta, desde que se fundou, digamos que sempre foi o sentimento galego, non? Só diga a nosa camiseta, o noso pantalón, a bandeira galega, e sempre foi tema de canteiráns.
tivemos a sorte ou desgracia que Benítez non se leu ben a cousa e que pudemos facer mirar para a canteira. E a canteira está nos dando uns premios que son increíbles. A xente pois sempre vai a, digamos que, a premiar, xoguemos ben, xoguemos mal, xente da canteira, é unha aspiración moi grande para todos os nenos que están no fútbol base, de que algún día poidan aspirar a poder levar esta camiseta. Eu creo que é o orgullo máis grande que pode ter un galego hoxe en día, e bueno, ahora mesmo estamos, o que falamos, o tema de canteira, ojalá a Cidade Deportiva vai arriba, ou en que vai a universidade incluso incluída todo, e que temos un presente e un futuro que vai ser moi bonito. Sí, eu penso que sí, que ahora mesmo o sentimento que de pertenza que temos é máis grande que nunca, porque temos os galegos no terreno de xogo, disfrutamos moitísimo con eles. Fíxose como unha estabilidade ahora mismo, como que demos apostando por Claudio despois do mal trago que pasamos con Benítez, fíxose como unha basiña. Que lle pides agora ao futuro do Celta? A directiva, un chamamento da afición, que podemos facer? Eu creo que seguir apostando polo que estábamos, polo tema da canteira, seguir apostando polas nosas raíces, que ser galegos, que é un orgullo, e nada, que penso que temos un presente e un futuro, que si a Cidade Deportiva, repito, volva arriba, penso que temos anos moi bonitos, e por que non aspirar ao mellor, pois, a unha final de Copa, de UEFA, o que sea, e o título que merecemos. Eu creo que o fútbol que nos merece, que nos debe un título a todos nós. Sí, a verdade, débenos un título, inda que non teñamos, vamos a ser celtistas sempre, porque isto é un sentimento, é de corazón. En este paraxe maravilloso, que debe de ser un dos sitios, xa dixen ao principio do vídeo, un dos sitios máis bonitos de Galicia, de España, e aquí na vosa sede que se chama... A Taberna dos Barrales, sí. A Taberna dos Barrales, un sitio máxico que al recomendo a todos que veñades de verdad, celtistas, non celtistas, é un sitio máxico onde se vive o fútbol, se vive o sentimento do Celta e a illa, un dos mellores sitios do mundo. Sí, ademais agora estamos pendentes, bueno, vai vir o pintor e vamos a poñer todas estas mesas que vedes en vinilo con fotos do Celta, vamos a preparar como Dios manda, non? Que é o Celta ahora mesmo é ser un orgullo e si unha das sedes máis emblemáticas de Carcamás, vamos a preparar todo o Leo ahora no Braga. Maravilloso, pois mira, ahora estamos a pouco menos de 20 minutos, 25 para que empece o partido máis importante dos últimos anos, vamos a ver xuntos, non sabemos o que vai pasar cando vos miredes este vídeo, se todo sale ben, xa pasou o partido, xa igual disfrutamos, celebramos, a temporada foi boa, sigo non? dicindo que a temporada de 10, se chegamos a UEFA, é un premio para a temporada e para non temos a presión de baixar a segunda como os últimos anos e digamos que é un premio e, joder, por que non? Disfrutemos e ojalá, cando este vídeo salga, pois Europa, que seja un premio moi grande para os xogadores, para a canteira, para calquer xogador que queira vir a xogar a mellor ou din que a das mellor ligas do mundo, a España, o Celta este en UEFA, pois creo que é un orgullo, non? Poder vestir esta camiseta. Por suposto. E última pregunta xa, pero por un pouco meter de saber cal é a tua opinión, pode ser Claudio o personaxe máis importante da temporada a nivel Celta? Eu penso que sí. Estamos falando que é un home que fai 4 ou 5 anos tiña o seu posto de traballo, non? Creo que vendía seguros ou algo así. Creceu con esta xuventud desde que era nenos e, hostia, que estamos falando de 14 cateiráns en 12 meses que están debutando en primeira. E é un orgullo, o sea, é que ten a xente enchufadísima. Que perdes, pero que perdamos sempre cor da casa. Repito, o Celta creo que está chegando xa aos 35.000 abonados. O estadio, cando se termine, vai ser pequeno e creo que temos un presente e un bonito que, se pode ser con Claudio, pois moito mellor, non? Para poder disfrutar durante anos. Ostras, iba a cortar e iba a facer a última pregunta, envejaseme hasta ese, pero vou facer unha máis. Sabes que se o estadio ao final entra dentro do Mundial, Abel dixo que iba a ter en torno aos 45.000 espectadores. Isto, sabedes que é moi cousa miña de Afouteza Podcast, que levo con esa matraca xa un rato, bo. Ti pensas que se poden encher 45.000 butacas? Eu non sei, pero teño a suerte de levar 24 anos como presidente, teño visto segunda, sendo 8.000, 9.000, pero podo dicir unha cousa e afirmala. Levamos 3 anos que ves, como ves agora aquí na sede, nenos, nenas de 3 a 20 anos que están enchufadísimos. E por que non? Eu sempre digo que sempre paso sólido, pero seguir crecendo paulatinamente. E eu creo que este é o momento. Quitando as diferencias, pois como fai o Bilbao, ter as súas raízas,
raíces, ter o seu o que é a súa historia, e nós, por que non? Pois encantado, e ojalá algún día, se temos ese estadio, que seamos 35, 40 mil socios e que podamos disfrutar do momento, non? Creo que tamén vai tocando, Pois sí, eu penso exactamente igual que o presi da Peña Carcamansa, Peña con moitísima diferencia con respecto a todas as demais, máis especial do celtismo. Eu penso que Bilbao, Real Sociedade, Villarreal é un pouquiño un exemplo a seguir, escalón e coas bases ben cimentadas poder chegar a ser o que merecemos, un dos principais clubes desta nosa liga. Moitísimas grazas por todo. Gracias a vos. Vamos a intentar disfrutar xuntos desta xornada. Vamos a intentar, a ver se somos capaces de vernos por Europa. Veña, Gracias. hasta logo. Gracias. Escudo no teu peito, equipo para un país, las cores un sentimento. Bueno, estamos no descanso, a cousa non vai mal, empatados outros equipos, nós estamos empatados tamén. Como miras, como te chamas? Asier, Asier eres da Peña Celtista? sí. Joder, a mellor peña que hai en toda Galicia, de verdade, tremendo. Como miras o partido, Asier? A ver, o partido por ahora está moi apretado, pero hai que seguir atacando e non nos podemos rendir, hai que seguir e hasta conseguilo. Ti pensas que vamos a conseguilo? Eu creo que sí, E se non o conseguimos tamén unha temporadaza, non? sí. Eu creo que en estes anos foi a mellor temporada que fixemos. A verdade é que fai tempo que non temos unha temporada así de boa. Mira o que ves coa bandeira, ves super equipado. Sí. Se o conseguimos vai haber celebración. Home, vamos ir a Villa García e a celebrar. Joder, iso vai ser unha maravilla. Pois moitísimas gracias, Asier. A ver se gañamos e nada, vamos con toda para a segunda, vale? Eso espero. Veña. País, las cores un sentimento. A ver se se escoita. Vámoslo a intentar. Vámoslo a intentar. Como se vive o Celta aquí neste sitio? É unha pregunta indescriptible, amigo. Mira, solo con mirar ao redor a xente volcada toda polo club, somos unha gran familia. Explícalle que se sortea hoxe. Hoxe sorteamos un balón firmado polos xogadores do Celta. Ao acabar o rematar o partido, estamos dando unhas rifas, ao acabar o partido sorteas e a quen lle toque un balón firmado por todos os xogadores do Celta. Díxome, vou pedir unha caña, van 120 alá, E outros Choves 300 aquí.
Antes de comenzar o partido estábamos falando os dous e decir, joder, que bonito todo isto, chegar hasta aquí con xente da casa. Será o que Dios queira, pero foi o que tiña que ser, verdad? A verdad que a miña filla en Getafe cae mal lágrimas. É tremendo, non chores, joder. Xente que como non se pode querer o Celta máis, non se pode ser máis celtista que a xente da illa. É unha auténtica barbaridade. Hoxe aquí pasouse genial. Hoxe os daqui estuveron celebrando ao grande Alá. A la Celta, Celta. E non hai outro. De verdade, en ningún momento pensaches que non se iba este ano a Europa. Sí, a ver, pero é precaución. Pero joder, que van 5 o 6 mil animales a Getafe, aí todas as peñas, todos os colectivos, como non íbamos a pasar? Como estaba aquel fondo, que bonito. Cuidado, Aquí aplaudiuse cando se mirou aquel fondo cheo de celtistas en Madrid. Eso é un respeto. Eso é o Celta. Un respeto e, sobre todo, é o celtismo en Madrid, na Illa, en Vigo, en Santiago, en Cambados, eso é bonito. Eu só quero que disfrutes e estou super agradecido de poder estar hoxe aquí con vos, disfrutando este momento. Me sinto super agradecido. Un dos mellores momentos da historia do celtismo vivino coa Peña Carcamáns, a máis numerosa de todo o celtismo, e foi unha auténtica maravilla. Presi, moitísimas grazas, Illa de Arousa, moitísimas grazas e sobre todo o de sempre. A la Celta! E como sempre, viva o celtismo en toda a terra galega. Eso é o bonito. Viva. Seamos 50, seamos 100, seamos 2000, me dá igual. Viva a terra galega e valoremos o noso. Sabias palabras do Presi. Viva o Celta, viva a Galicia.